aquí é unha parada dun autobús dunha rúa calquera, é unha parada moi famosa, é a primeira parada que se colle da ruta do autobús e sempre é ás 3 da tarde. Apareceron por allí unhas nenas, Nuria, Sofía, Brendema e Coral, seguramente para coller a parada do autobús. Non sabemos se van a parada do autobús en cada área para eso. Aí as están. Vamos a escoitar a ver que di. Penso que chegamos a tempo. A ver, vaya, esquecime de reloj. Eu tamén, que cambio teño? Eu tamén me esqueci. Que é contrariedade? Mira que esquecerse todas as relaxes son escolas, máis que burras! E logo te trouxetes o teu? Seguro que sí, ela nunca se esquece de nada. Ah, pois eu tamén me esquecín do reloxo, pois a ver que vamos facer agora? Non sabemos que hora é. O bus nesa parada é sempre do máis puntual. Ás 65 minutos xa se marcha. Non me preocupades, amigas, porque penso que saemos a casa a 2:30, porque penso que chegamos a tempo. Espero que sí. Esta é a miña parada favorita e podemos coller os sitios que máis nos gusten. Iso é certo. Despois, nas seguintes paradas, o bus xa está a tope e casi non hai sitio. Ben, agardemos logo por unha. Sentémonos tranquilitos. Seremos as primeiras, como sempre, e poderemos coller os mellores sitios. ¡Que ben! Aí estaba, sentadiñas, agardando a que chegara o autobús, nerviosas, porque logo hasta entre elas se pelean para coller o mellor sitio. Eu quero esa ventanilla, non dá igual, pero mira cantas ventanillas do autobús, non importa, eu quero diante, eu quero detrás. E mentras estaban nesa tesitura, chegou un grupo de nenos e de nenas formados por... dúas nenas misteriosas. Xa eran coñecidas no barrio por ser unhas argalleiras. Decíanse moitos. Mirade que caras levan. Parece que traman algo. Hola, bo día. ¿Estás esperando por el bus de tarde? Sí, como todas las mañanas. E dixo Sofía. Este é a nosa parada máis preferida. E dixo Brendema. É a Preguntou. vosa primeira vez que estades nesta parada? E Coral dixo. nunca vos vin aquí. É que xa recollemos o bus da verdadeira parada e xa está todo cheo, polo que a veces temos que ficar junto a porta. Como vos chamades? Nós somos Coral, Brendema, Sofía e eu, Nuria. E vos? Eu sou Lidia. Eu son Miriam. Chamaremos as dúas igual? Non nos chamamos as dúas igual. Eu chamo Lidia. Eu chamo Miriam. Entón sodes as dúas Iria? Non, ela... Non somos as dúas Lidia. Non, ela é Iria e eu son Miriam. Pero se non sodes as dúas Irias, quen sodes? Somos as Irias! Tan, tan! Iria Taguada dixo. Como sempre está cheo. E dixo Nuria. Que parvada. Que parvada! Podendo coller o que vai pasar agora, o das 3 da tarde! No, dixo Nuria. Dixo Iria. E descoller. E descoller o bus das 3 da tarde? Claro, sempre collemos. Pois non. Por non sei se mereces conta, pero xa pasaron 1 minuto das 3 das 3. Como dicides? Que xa pasaron 10 minutos do bus das 3 da tarde. O bus ha de estar a piques de chegar a segunda parada xa. Oh, non! Ese por non traer o reloxo. Bueno, imos, se non queremos perder o bus. Ui, sí, apuremos! Veña, coñece un atallo. Veña, bulide! Rasque sillas. Ui, sí que pisa leva. Van correndo. Perderon a primeira parada. Van correndo a segunda parada. A ver se han cogido o bus. Esto nunca lles pasou, pero claro, non se levar reloxo. Non sabía que era, Aí as temos. Esperando por un bus. Séntanse, están miranse unha a outra rara. Que está pasando? E poñese todas cómodas no banco. Estíranse, poñen os pés en riba, unha locura. Chegou o seguinte grupo que seguramente esperaba por la parada do autobús. Formado por Enara, Pablo, Julieta, Martín,
Agá, Xiana Delgado e Rosalía. E dixo Xiana Delgado. Bien, ben, xa chegamos a parada ao bus das 3 da tarde. Oxe, que chegamos a tempo. Moi ben. La xente agardando. Hola, amigos, que? Agardando polo bus? Agardando, estamos agardando. E preguntou ella no vais así de maneira misteriosa. Estades No, agardando. dixo. Parei un bo día, verdade? E dixo Enara. Sí, parece que sí. Os pasariños cantan. As nubes que se levantan. Que sí, que no, que cae el chaparrón. ¡Mari! Que? Non te dixeron que iba a chover hoxe. Preguntou ella a tabuada. Como? Como vos chamades? E dixo Enara. Nós somos Martín, Xiana, Agá, Rosalía, Julieta, Pablo e eu, Enara. Ainara! Dixo Xiana Delgado. É a primeira vez que collemos aquí ao bus. Dixo Julieta. Sempre collemos o bus na quinta parada. Nara! Sí, que sempre está moi apretado. Sí, como? Entón Enara dixo. Por iso hoxe. Por iso hoxe decidimos coller o autobús nesta parada. Aquí. Sí, na parada da ruta 30. Entón miña mamá ergueuse moi misteriosa e dixo. Ui, hai un probleminha. E dixo, bus das 3 da tarde. Ai, sabes, minutos que nos olvidamos de parar. Nós estamos agardando un bus distinto. Entón Enara se puxo moi asustada e dixo. Non pode ser. Non pode ser! Imos chegar outra vez! E dixo Julieta. Que imos facer? Se collemos un atallo poderemos chegar á seguinte parada. E dixo Enara. Puxemos logo. Pois imos logo! Que rata! O bus estará cheo outra, gracia. E dixo Xiana Delgado. Ademais, Ademais parece que hoxe vai chover. Vedes, díxamo. ¡Cállate, Martín! Canso traio máis para agua. Para taparnos o ¡Ja, ja, ja! Pero como? dixo Enara. Enfadada. Será posible. ¿Será posible con este rapaz? ¡Sempre non fai igual! E por encima vai chover. Dixo. Agardamos. Aquí Ahora van correndo a seguinte parada porque acaban de perder a primeira. ¡Qué barbaridad! Y elas seguían poniendo una cara muy rara entre elas, se estiraban ali no bar, como si estuvieran a súa casa. E chegou o seguinte grupo, formado por Noemí, Ariadna, da Amanda Firmasiana e León. A pequeniña ao final quedou na súa casiña, era moi pequeniña. No está. Se puxeron aí para esperar pola parada. Noemí estaba moi contenta e dixo. Xa chegamos. Ai, xente, chegamos a tempo. E dixo Xiana, uf, Estábamos cansos de tanto correr para chegar a tempo. entón preguntoulle a León, verdade León? Verdade, sí. Entón, e continuou dicindo, eu sempre digo. Eu sempre digo. Salir con un tempo. Hola, como estades? Cansos de saber aceptar con vos. É que agora estamos nós e non cabedes. E dixo Xiana, estamos moi cansos. Estábamos muy cansos para chegar a tempo para coller o bus. E preguntoulle a León. Verdade, León. E dixo León,
dixo, nos tamén. Nós tamén estamos agardando un bus, pero non o que estades agardando vos. E León preocupado dixo, e logo. Ei, logo! Nos temos Nos temos que coller o bus das 3 da tarde. e dixo Noemi, sempre collemos. Sempre collemos este bus que está na parada 4, pero sempre está cheo de xente. E dixo Xiana, certo? Certo, a miña novia sempre acaba Magullada. pauteada. Entón, dixo León, menos mal. Menos mal que tiven a idea. Si, intentaron coller o bus que está na primeira parada. E continuou Xiana, e así poder. E así podes ser cómodas. Entón, León dixo, por iso viñemos. Viño por viñemos hoxe a esta parada. O bus das 3 da tarde. Entón, dixo Iria Taboada, mirando o reloxo que tiñan aquí. Pero es que ese trozo de chocolate. É que nos falta unha tripa. Ah, pois eso. Entón, dixo León fortemente. Que pena, un faltan uns minutinhos para tres. Pero ese trozo de chocolate. Entón, Ahora lo entiendo todo, por iso chegaste tan tarde. Se agradezco lo bueno, ser la tarde, se ha aburrido, que debes dejar, sale pasar por aquí. entón, aclarou Iria, nos estamos agardando. Mas estamos agardando outro bus. Noemí estaba moi enfadada. Non é posible, chegamos tarde. Xa nos dixen que con un reloxo de xoguete non íbamos a chegar a ningún sitio. Pero é un reloxo moi bonito, verdade? No. Entón, León coñecía un atallo para chegar á seguinte parada. Pues non yo un atallo. Non un atallo. Estaríamos ahora mismo. Que unha cosa E alá foron, a seguinte parada a toda velocidade. Por fin poderemos escoller o centro que vai por bus. Hay que suerte que todos sean que no se traen o fuera de chocolate, así lo podéis ver ahora real. E dixo Iria, no vai, se todo vai ben. Todo vai ben, o bus ha de estar a piques de chegar. Ya podéis ver el reloj que tengo perto. Estiveron enganando a todos dicíndolles que chegaban tarde, como ninguén levaba reloxo. Pero sí, estaban esperando por o autobús das 3 da tarde. E ainda non chegou. Por fin sacou o reloxo do peto que tiña agochado para mirar a hora que é. E dixo, Que raro. ¿Qué pasa? Ainda falta moito. iso eu creo. Pois eu creo que o reloxo sigue marcando as 2:30. Pero si es ahora que seguir por la casa, déjeme ver a mí. Debeu quedar sin vida. Ya debeu pasar por aquí. O bus debeu pasar antes de que chegaramos. É claro, querrán apurar para chegar rápido á seguinte parada, pero ella Taboada xa se reía. Ya, qué maldad, cuando lleguemos, ahí estarán todos. Ahí estarán todos. No tenemos sitio como siempre, eso pásanos por algallar. Ora, pero divertímonos. Carla e corre, que non chegamos. Por querer inventar para ser as primeiras no bus, ao final van ser as últimas. Ai, como son. E así rematou un día normal na parada do autobús das 3 da tarde. E ali veño un